sexto de educación primaria representarán a obra de teatro Cando tío Marcos da Portela era neno. Un forte aplauso. Tío Marco! Tío Marco! Parece que me echaba. Deixáronme polígono. Para non olvidar nada, traio feito e outra. Na miña aldea chámame o tío Marcos da Portela. Son un labrego con cheiro cor da nosa terra. Dixemos isto que pasou cando era neno para que nos contedes. Os labregos galegos marchan levando os lombos, os dados, as súas calamidades, as súas familias, a súa identidade, a outra, o único identidade do seu traballo. Por un mundo cheo de amor. E parecerá que rico, da desconfianza. Xa que ao único derecho, que non sei, que do pataleo, para un grupo.
cacique. Vamos. Pódese saber que facedes dándolle a limpo. Iremos poñendo a traballar ou saberedes o que toca. A fin de mes está preso. E vostede, mulleriña de Deus, non enrede a xente que é moi liante. Amigo, cuidado isto non vamos máis que seguir. Pero non entre, aparece unha boa amiga nosa. A doutora, tocaba burro pola aldea. É unha persoa que nos entende. Non podes ser calada ao fillo. Como poderás que te do que tedes que pagar? Pois verá, doutora, iso só se pode facer das seguintes maneiras. Ou meterlle unhas costas de máis, ou botar o bote polo que abarca. Non é o problema. Para ver falades, pero cando remate a collita voltarei casa por casa. Debe preparado que vai ser para mí. Vexo que hoxe non tedes un bon día. Paciencia, moita paciencia, non vos quedar. Si, ou morremos de fame que xa non fai. Será que se traballo nas veces. Eu que terminaré ese traballo. Bueno, amigos, que Deus vos acompañe. Toda miña xente de lágrimas foi xunguidos á terra con xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. De pai e da tamén meus amor. Amigos, tocaba seguir, pero aquel día tiveramos a visita dun destes de especie que falan. Yo que lle queredes. Mirade que cara de saúde traes. Debe ser un destes que promete, pero non foi nada. Hai que buscar a unha solución para producir máis e nas mellores condicións. Nestes tempos que corren, os políticos temos que axudar a buscar as solucións. Eu perecerei polos vosos dereitos. Coñecedes a ese? Vaya planta que ten. Esa música some de algo. Non será que sempre digo o mesmo? Planta, tena. Está moi bo, pero plantar, pareceme que nunca sementou un carnemillo. Iso sí, deixaría moitos plantados. Eses nunca pegaron pau e sempre aparecen ben planchados. Nunca vieras un pau. Oí falar de na televisión, que falar. A verdade é que fala moi bonito, pero a verdade que se dice moi bonito. Veñen que marchando as eleccións. Irá prometer presentar, prometer non sabe. Parece cambiar, e dixense de dentro. Andamos con moitísima fábrica, dando ano na música, dando na leña, contra a frágil Querer miña tipo que o digo, todo que dá montito é pouco. Quen te pide iso? Aqueles que pensan que todas as cousas do mundo fixéronse para eles, para ganar por sempre Os anxos son para guardarnos, pero as veces parece que dormen. A xulgar por ese paro que nos teñen.